Caramba, que frío fai aquí, Debería poñer unha rebequita. Estou ben, non se preocupe. Podo irme xa? Vostede sabe por que está aquí. É que aínda teño moitas cousas por facer. Teño que preparar a comida, tender a roupa, e despois quedei con Lola, que me vai contar da boda de Juan, o fillo de Merche. Non sabe que lle pasou? Puxolle os cornos 2 días antes da boda. Ai, pobre Juanito. Coñéceo? Seguro que sí, porque é da quinta. Señora, por favor. Vaya traxedia. Non é consciente do lío no que está metida, verdade? Ten que ser un erro, a xente. Un erro. Un momentiño, por favor. Outra vez, avó. Como que outra vez? Pasa que xa roubou máis veces. Eu non roubei nada. Ai, non? Bueno, pois non roubou nada. Supoño que non lle importará ensinarme o que leva no bolso. Veña, avó. Unha ten que ir ben preparada. Xa está todo. Señora, por favor. Non teño todo o día. Vamos. Señora, por favor. Non ve? Ui, que me metería isto no bolso? E para que serve? Hola? Hola? Sei que non a ve. Xa non controla a caída. Quedou con el, non o podo creer. Avó, por favor, dime que o tes. Ti, a túa maldita manía de ir sempre por libre. Repasamos o plan 80 veces e vas e deixasme tirada. Tiven que facer unha paradiña de emerxencia. E casi nos pillan por un puto Satisfyer. Para que merda o querías? Para facer crema de verduras, non te jode? E se tiñas todos os cartos enriba, para que tiñas que arriscarte a roubalo? É que mercalo non é tan divertido. E quitas a cara, que xa falta pouco para que poidas deixar ese traballo de merda. Ai, aí ven o meu bus. Marcho, que quero ver a Lola e enterarme do de Juanito. Non esquezas que pola noite temos outro golpe. E nin se che ocorra roubar nada que non sexan billetes, Pois agora que o dis, fanme falta unhas bolas chinas. Ava, por favor.